Galo, o cura e o burro, que non é algo que inventemos, nin que nos apeteza ter como decías ti, pois por avanzar e ter máis cousas, non, isto ten un sentido. Entón, cando creamos a asociación, pois empezamos a investigar, ca axuda incansable da Visabucedo, pois está aí de cámara, pero que ao que lle levamos dedicado un montón de horas e conversacións variadas. Entonces, durante este proceso encontramos información do Xuizo do Galo, do Cura e do Burro, en obras de Florentino Cuevillas, de Julio González Montañés e de Carlos Ares, que hoxe está aquí con nós. Entón, puxémonos a facer entrevistas a xente maior do povo, bueno, sabedes moitos, pois nos andamos polas casas, xente que naceu dos anos 20, 30 e 40, onde, pois, comprobamos que existían recordos desas tradicións. Os puntos clave da investigación isto foi verificar, no caso do Galo, pois que todo o que atopáramos en libros, como era o recordo do que se facía, e cando menos nos últimos anos que tuvera a xente de recordo desa celebración. No caso do cura, queríamos investigar sobre a súa vestimenta e cal era o papel deste personaxe. Si era unha sátira dun oficio ou si era pois unha sátira a toda a institución. E no caso do burro, pois era un animal imprescindible no mundo rural hasta fai uns anos. Queríamos saber si era un medio de transporte ou si tiña un papel no noso entroido diferente, si era un personaxe. As fontes que usamos foron a mítica na que aparecemos sempre, que é a de Florentino López Cuevillas, que é o Entroido de Mugares, en estudio de Cadernos Estudios Galegos, que é o 57, Mariño Ferro e González Reboredo no Dicionario de Etnografía e Antropoloxía de Galiza do 2010, Xulio González Montañés no Mundo ao Revés do Teatro de Entroido en Galicia no 2022, e Carlos Ares, que fala-nos neste mismo libro pois da figura do burro, por exemplo. E despois, pois, a parte con David Sabucedo, pois, a súa obra na revista Orballo e toda a investigación que leva feito esta temporada, que é a nosa fonte principal tamén. Aquí, no caso do Galo, as referencias escritas ao Domingo Corredoiro, estudiamos pois, nas fontes citadas antes, as características que encontramos son que se facía un xuicio do Galo con abogados fiscais, alguaciles, etc. Decían que se enterraba o animal ca cabeza fora para tentar golpearlle, como no caso vosso, que se colgaba tamén polas patas, como sale nesa imaxe, pois para tentar collerlo a cabeza. E que se facía dentro do recinto da igrexa, no Campo Santo e na Torre do Reloxo. Aquí o animal entregábase como premio, non era, pois, como no vosso caso, aquí o premio era o animal, que claro, pensando en épocas pasadas, un galo, pois, era un premio bastante bo. Entonces, nos, con esa información toda, fixemos as entrevistas e atopámonos con Ángel Iglesias, con Xelo, que nos contou, bueno, contara de Anxo Rosales, en 2021 xa este mismo tema, despois a Toni e a min, pois, en 2025, onde nos confirmou eso, que se colgaba o animal da Torre do Reloxo. Nos, cando nos lo explicou en 2025, entendemos mal. Eu e Toni entendemos que era na Torre, que é a casa esta que hai cando subes a plaza, que hai unha casa calquera que dixeran que fora cárcere e tal, pensamos que era aí, pero cando vemos a entrevista de Anxo Rosales, explícalle que era a Torre do Reloxo, que é a que se ve nesa imaxe. Entonces, nós o que vamos facer é celebralo a saída da misa, no propio día, ás 12 da mañá. O noso galo non vai ser un animal, claro, por un mismo que falaba de vos, o noso é un boneco. Colgarémoslo da entrada na plaza, fora do recinto da iglesia, e nós sí que o que había, ainda que había referencias que o noso galo se enterraba e tal, cando fixemos as entrevistas ninguén tiña recordos de que se enterrara o galo. Entonces nós tenímonos pois o que decía a triangular a información
ainda que había información escrita que sí que decía que se facía, pero non había recordo, non o vamos facer porque non é algo que estea na memoria de ninguén de lugar. Porque hai que cavar. É porque hai que cavar, hai moita pedra. Hai moita pedra para cavar, parece-nos raro que enterrar a tabela. E nada, daremos un premio a quen consiga coller e temos un grupo tradicional que xa vistes estes días no cartel. No caso do cura, pois eso, voltamos a estudiar toda a información que tiñamos sobre o oficiante nas fontes escritas e encontramos eso, pois, que resultaba similar a outros entroidos, que era unha parodia do oficio e si que tiña autoridade, que se representaba con retrato, unha actitude festiva, pois, un comportamento excesivo, sen da autoridade moral, que ve un pouco o que decía Carlos Ares da festa naquela época cos curas pois un pouco de relación tamén pode ter con eso, claro. E no noso caso era o oficiante da farsa do casamento, o sea, da boda dos mazarucos, era o que os casaba, mantendo unha función social dentro do martes. O noso personaxe, pois basámonos no testemunho de Sergio Bande, que é un home que é de aquí, de Meaba, que agora vive en Piñón, que ten recordos da última persoa que fixera de cura, que era Pepe Rebollo. Este home quería prestada a sotana ao cura e o birrete, pero non lle prestara. Entón, ele dixo, bueno, pois non o presta, fago eu, e fixo irlo o traxe. Entón, o último recordo que temos é deste home. O noso vai ter un aspecto tradicional de comezos do século XX, pois que é unha soldana negra longa, con botos e boina. Non lle poñemos un birrete, é un cura máis... Tens aquí para enseñar, hai aquí un cura, apareceu agora. Pero ten que esperar para salir, non? Ou sacámoslo xa? Estás explicando como vai a comida. Apareceu agora. Pois, puxémoslle unha máscara porque queremos que cada ano, pois, calquera de vos que queirades, pois, tiro o traxe de cura con cuidades facer, para que non se asocie a unha persona, que non é, a ver, é unha personaxe, non que, pois, fulanito que vai todos os anos de cura, non, pois, cada ano pode ir cada quen lle pareza, fará bendicións a modo de parodia, e non é o ten que casar con o pois, evidentemente, é o labor dele. Depois, no caso do burro, pois volvemos á misma, temos referencias ás fontes que vos dixemos antes, vimos que era un animal de carne e oso, non hai referencias a testamento de burro como hai en outros lugares, era utilizado como medio de transporte, non era un personaxe, recolleu o mazaruco na casa onde quedara guardado para leválo aí ao río a Penedrada para agardar pola mazaruca. E este, o segundo burro, levaba a mazaruca ao encontro. Dolores Fernández de Lola dixo-nos en 2010 na revista Cataventos do Cole de Tuendo Feite Saco de Arte, e Ángela Iglesias, a presidenta das Mulleres Rurais, dixera na región tamén en 2018. Sergio Bande tamén nos lo dixo na entrevista que fixemos o ano pasado, pois eso, que o burro se usaba para levar os mazarucos. Comentounos unha cuestión tamén, que sabemos que, claro, que sí que levaba a mazaruca, porque nos dixo que este tramo de camiño pois non estaba tan ben habilitado como está hoxe, e non daban pasado ben os carros, entonces que moitas veces chegaban co carro a ía para pasar a Penedrada, pois que pasaban un pouco, porque era unha zona así mala de pedras e tal. Entón, pois, nos basándonos en eso, o noso burro vai ser un ser inanimado, non vai a ser un burro de carne e oso, porque xe non hai. Temos que ir a Lareña para encontrar un burro máis cercano. Pero na parroquia non temos.
está elaborado de madeira, de telas, pois intentando dar un aire realista, ten rodas para poder mover polo camiño, pois o Canadá está ben para pasar, entón o burro pois dá pasado, e vai ser a besta do cura, que carregará as súas pertenzas. Como dato curioso, chamámoslle Mariano. Non sei se vos, non sei se vos sonará, eu foi o sexto marqués de Sansa dos Niños, e que relación ten con Mugares. En Mugares, como sabedes, pois houve os sucesos de Mugares, a famosa revolta onde morrera Aidillo, que era o alguacil aquel que viña a recaudar. Pois todo chegamos a ese punto porque este home denunciara ao pueblo de Mugares e pediralle que lle pagáramos o alquiler das rendas de 30 anos de antigüedade. O povo de Mugares dixolle que era mentira. Foron a xuízo. Claro, este home tiña moito poder, era político, xa fora político en Madrid, pero necesitaba dinheiro. A xusticia deu razón, Mugares tuvo que pagar os atrasos de 30 anos, que botándolle cálculos o outro día, creo que eran 10.000 litros de viño. Claro, 10.000 litros de viño, isto alargouse e veu a filosera. Non había maneira humana de sacar 10.000 litros de viño de Mugares. Entón, claro, arruinou o povo inteiro. Mandaron daquelas a Aidillo, bueno, xa a historia xa sabemos, Aidillo morreu, nunca apareceu, non se soubo que lle pasou. Entón, nós isto facémolo pois para vengarnos, ainda que sexa 200 anos despois, o noso burro vai se chamar Mariano, como o marqués, e todos os anos pois vai ter que andar cargado un pombo. E agora, pois nada, botamos todo o verán facendo este animaliño e nada, pois unhas breves imaxes aí de como empezamos e como fixemos, en vez de fixemoslle así unha estrutura, un pescozo, inventámoslle algo para xillar o pescozo, metemoslle rodas, fixemoslle unha prova aí por penegrada, e así antes de rematalo, unha prova de peso que a miña filla por riba. Antivemos probando os recheos porque non se nos ocurría moi ben como facerlle o corpo, que en vez de metemoslle colchóns, metemoslle pois rellenos de colchóns tamén, espuma, tela de aliñeiro para que aguantara a espuma, e depois aí que estaban as nosas costureiras. Están sentadas ali na esquina intentando pasar desapercibidas. Fixémoslle dentes, bueno, posémoslo todo. E agora, pois, xa está. Celebrar o domingo de Corredoira o xogo do Galo, pois, rematando agora, eso é reconectar ca nosa cultura e a nosa identidade. Por outra banda, pois a recuperación do cura do burro pois ven a enriquecer o martes de Entroido. Isto non vai a cambiar nada, o sea, o noso martes de Entroido vai seguir sendo igual, simplemente que agora temos pois o burro e o cura que se encargan de ter outra labor, pero a ver, o esencial noso é a señorita dos lavardeiros, o cocido en comunidade e ao que engadimos estes persoaxes. E, nada, pois grazas ás persoas que durante este proceso contribuíron para as súas doazóns, tuvemos doazóns de socios e de xente incluso que non era socia, cando fixemos unha campaña de crowdfunding en redes sociais, e despois gracias a Xelo e a Lola, que en paz descansen, a Sergio, a Ramón, a Eulalia, a Pina, Pepe, Luís, Serafín, Manolo e Manuja, é unha lista moi larga, pero bueno, falamos con todos eles, para que vexades que pois lle dedicamos tempo a verificar que estas cousas eran certas. E a vos pola atención. E agora, pois, vamos vos enseñar un do Choi. Está país inverno.
Fíxe, non sei. Bueno, es un burro un pouco gordo. As proporcións non é o noso.